sairamos todos masivamente a votar por Galiza, a votar por todos os galegos e galegas. E por que chegamos ata esta situación? Pois moi sinxela, por eses partidos políticos que o único que pretenden é fomentar o bipartidismo. Un bipartidismo que quere ningunear e apartar do goberno a outros partidos como son os nacionalistas. Partidos nacionalistas que representan a moitos dos que estades aquí. Representan a povos, representan a Galiza. E son partidos que gobernan e fan políticas para o benestar da xente, das persoas. Mentres que estes partidos que o único que queren é o bipartidismo fan políticas para favorecer as grandes multinacionais, aos bancos e incluso a grandes empresas eléctricas. O outro día estive mollando, podemos extrapolalas ao día de hoxe e encontramos ainda significado. Vamos a citar unha frase que xa ten máis de 70 anos. A nosa vaca ten o pesebre en Galiza e os tetos en Madrid. E o que non lle dé de comer a unha vaca non ten dereito a mochila. Para min é unha metáfora que explica perfectamente a situación que ten ahora mesmo Galiza. Porque vai a ser que nos están muxindo a nosa vaca en Madrid. E nós que recibimos a cambio, os vou vos dicir, as segundas pensións máis baixas do Estado solo tras Extremadura. A autopista coa peaxe xa non só máis cara do Estado español, sino de Europa. A tarifa eléctrica máis cara tamén de toda España, a pesar de que somos os que máis producimos. E podería seguir así enumerando moitísimas máis injustizas que estamos sufrindo. E volvendo a Castelao, esta vez, solo algo nós, hai outra frase que quero dicir. A frase é a seguinte: os galegos non piden nin protestan, emigran. O de emigrar é máis que obvio, seguro que moitos dos que estades aquí emigraches, tendes fillos ou incluso netos que teñen pensado emigrar porque acabaron os seus estudos e non encontran un traballo digno. Pero podedesme reprochar que non protestamos? Como que non protestamos? Se ainda hoxe pola mañá en Compostela hubo unha manifestación para defender o noso monte galego, ou nosos xubilados que foron a Madrid para defender unhas pensións xustas, xa non só para eles, sino para os seus futuros fillos e netos. Ou mesmo cando foi o lamentable crimen de Valga, que a xente saliu ás ruas a protestar para que haxa igualdade e para unha vez este xenocidio contra as mulleres. Eu digo-vos que sí, eso demostra que somos un pobo solidario, que cando ten que reaccionar, reacciona. Pero todo isto parece que o día que toca votar, esquecémonos. Eu digo-vos que sí, está ben manifestarse, pero cando hai que votar é cando hai que tomar as decisións máis importantes. E se nós non votamos o día 10 para pedir, non lograremos nada. Porque para pedir, como dicía Castelao, hai que estar en Madrid. Galiza ten que estar en Madrid. Todos os galegos e galegas temos que estar en Madrid. E a única vía para estar é grazas ao Bloque Nacionalista Galego.
representándonos a todos. E esa vaca da que falaba Castelao, gracias a Néstor, vaise muxir aquí en Galiza. E o leite que de esa vaca seremos nós, os galegos e as galegas, os que decidamos que facer con esa leite. Porque se o BNG está, Galiza está. Compañeros e compañeiras, desta sí que vai. Que non vos enganen. O único voto útil é o noso, o do Bloque Nacionalista Galego. Moitísimas gracias. Ora vou dar paso ao noso concello municipal, Ricardo Soler García. Ricardo é grado en Socioloxía pola Universidade. Boa tarde a todos e a todas. Na última ocasión, o BNG e Néstor quedouse a un puñado de votos de estar ali en Madrid defendendo os nosos intereses, apenas uns 10.000 votos. Pero desta ten que ir. Desta vez o BNG ten que estar para que os acuciantes problemas que está a sufrir a nosa terra sexan tratados en Madrid. Vai un mes, coñecíamos a dunha nova subida na factura eléctrica para os galegos e galegas. Imaginade que vos convidan a cear, pero que tedes que ir vos ao súper e comprar, que cociñar, que poñer a mesa, recoller, limpar os pratos e que ainda por riba levades un postre e un viño dos vos. Pois isto é o que está a facer o Estado español con Galicia. Os nosos montes están cheos de aerogeneradores. Os nosos ríos teñen as cuncas modificadas para as hidroeléctricas. O noso aire está contaminado por unha das centrais térmicas máis poluintes de todo o Estado español. Pois lexos de ser compensados, lexos de que se impoñan tasas polo infinito custo ambiental desta xeración de enerxía, estas empresas teñen a súa sede fiscal fora da Galiza e a factura eléctrica dos galegos e galegas é a máis cara do Estado español. E o problema non queda aí. Esta falta de competitividade por mor do grande custo eléctrico afoga as pequenas e medianas empresas da nosa terra e alonxa as grandes industrias que xeran emprego de xeito directo e indirecto da nosa terra. O outro día no Parlamento Galego, Feijóo recoñecía de xeito inconsciente, dicía: isto de Euskadi non pasaría. Pois claro que non pasaría, nin pasa, porque a pesar de que Euskadi é unha terra deficitaria en canto a súa balanza enerxética, a Unión Europea deu luz verde ao goberno español para que a industria vasca teña unha tarifa eléctrica propia. Nós producimos o dobre do que consumimos e somos castigados por isto. Precisamos dunha forza galega en Madrid, unha forza como o BNG, para que non se rían de nós. Onde está o famoso grupo confederal da izquierda española cando hai que defender os postos de traballo dos galegos e galegas? Onde están os deputados galegos do grupo confederal cando se levaron ao Congreso os humillantes orzamentos que destinaban pouco máis de 700 millóns de euros de inversión para Galicia? No 2009, cando ocurría, estábamos en plena crise, estaba ali en Madrid o BNG. Estaba ali a nosa compañeira Rosana Pérez, da Pobra do Caramiñán, pola circunscripción da Coruña. Daquela, había quen defender a Galiza en Madrid. E o investimento para Galiza foi de máis de 2.100 millóns de euros, o triple do que se orzamentaba nesa última proposta que o Partido Socialista Obrero Español e o Grupo Confederal de Unidas Podemos levaron ao Congreso dos Deputados. E esta non é unha cuestión baladí. Galiza e a nosa comarca precisa desta inversión, como todos precisamos de oxígeno para respirar e vivir. Os científicos estánnos a avisar. Por exemplo, o outro día, o acontecido no Mar Menor é un aviso tamén para as rías galegas. O outro día no Mar Menor, que son as augas interiores que sofren de carencias de saneamento, motivo polo cal se provocou a morte da fauna e a flora mariña deste mar. O caso das nosas rías galegas é similar, posto que tamén son augas interiores e tamén acontecen graves problemas de saneamento. Non quero nin imaginar o que acontecería para a nosa comarca se nos quedásemos sen o noso principal motor económico. A defensa do investimento en Galiza é a defensa da nosa ría e por iso o BNG ten que estar.
é que o goberno español enche o couciño con palabras bonitas sobre políticas verdes. E o problema é que se queda niso, en palabras bonitas sobre políticas verdes. Porque non escoitamos ao goberno español falar nin de regeneración das rías, nin de políticas de conca hidrográfica como as que necesitamos para a conca do río Tambre, nin dunha transición enerxética xusta que produza esa reconversión na produción eléctrica galega que permaneza a través da sustentabilidade e os postos de traballo na nosa terra, para que non morran as nosas comarcas. Nin tampouco falan do interese por un modelo forestal diferente. E falando de modelo forestal, Ence, outra vaca no millo. Outra empresa con sede fiscal fora de Galiza e que compromete a nosa economía e os nosos recursos naturais. Hoxe o BNG, como ben dicía Cristina, estivo presente en Compostela, defendendo outro modelo forestal. Un modelo multifuncional e sustentable que poña en valor as amplas posibilidades do sector, que apoia as comunidades de montes, que fomente e facilite o asociacionismo dos pequenos propietarios para que as parcelas forestais sexan unidades económicas viables. Un modelo que evite os lumes que estamos a padecer verán tras verán, e xa non só no verán, por mor dunha nefasta política forestal da Xunta e tamén do Estado Central. Sí, tamén do Estado Central. Un Estado que non tivo a valentía de nomear o eucalipto como especie invasora a pesar da unanimidade dos técnicos do Ministerio de Medio Ambiente, que lle dicían ao goberno que o eucalipto era un problema, e eles dicían que non, que era unha solución. Un Estado que non ten agallas de facer fronte aos que están a ser depredadores da nosa terra. Ence, aproveitando que xa ten copado e controlado o mercado forestal, leva xa a terceira baixada do prezo da madeira, pero segue a ter todos os instrumentos publicitarios e políticos para a súa disposición para que sigamos todos pensando que o modelo forestal que eles proponen é o máis rendible. Que non vos engane. O depredador modelo de monocultivo de eucalipto non é rendible, nin en termos económicos, nin en termos medioambientais e moito menos en termos de xeración de emprego. E xa para ir rematando, non podo marchar sin tocar o tema das comunicacións. Comenzando polo noso rural, totalmente illado, sen estradas, sen transporte público, totalmente abandonado. Cuestión que non mellora se pensamos nas infraestructuras estratégicas galegas. Cunha AP9 coas peaxes máis caras de Europa, cuns partidos políticos que defenden a transferencia no Parlamento do Estado ou no Parlamento galego, pero logo calan cando chegan a Madrid. Isto en Euskadi non pasaría. Dicía o señor Feijóo, dicía eu antes que dicía tamén. Claro que non. Isto tampouco pasa en Euskadi. Ali sí se transferiron as conexións, sí se transferiron as autopistas, e por iso ali gozan dunhas conexións asequibles. E bueno, se falamos de conexións ferroviarias, outro tanto. Todos sabemos como son as conexións ferroviarias que temos en Galiza, tanto no interior como nas nosas conexións exteriores, irrisorias. Outra vez nos encontramos cunha Galiza illada e, polo tanto, cunhas empresas que non poden competir, cunha xuventude que pasa horas nas estradas e nos transportes públicos para poder voltar a ver os seus, as súas familias, a pasar a fin de semana, a pasar o Nadal. Unha xuventude que tamén, por mor de todos estes problemas dos que estamos a falar, ten que emigrar para traballar, estudar e investigar no estranxeiro. E como non, outros galegos e galegas que están cada vez máis illados, porque as liñas aéreas que nos conectan de xeito estratégico o estranxeiro cada día son menos, como ben estamos a escutar nos medios de comunicación nos últimos días. Non contamos, nin estamos conectados por vía aérea, nin empregamos os nosos recursos para a formación. Así o estuvo denunciando esta mañá o noso futuro diputado Néstor Rego, en Lavacolla, reclamando que a bella terminal sirva para ter unha xuventude adaptada ao emprego do futuro, como é un emprego do futuro o sector aeronáutico. E que levamos a un candidato como cabeza de lista que non ten problema en arremangarse a chegar aos lugares onde están os problemas da xente. É así, co pasado Sóvets tive a oportunidade de acompañalo no Freixo, onde se interesou polo noso sector do Bivaldo, por ese esperberecho de noia que estamos a exaltar esta fin de semana, orgullo e tesouro da nosa ría. Ali prometeu defender o investimento para que este sector non corra o perigo que está a correr. Ali estivo a carón dos traballadores e traballadoras que lle transmitiron as súas preocupacións. Ali defendeu a consideración especial para as
enfermidades derivadas da actividade marisqueira. Por iso, confío en Néstor Rego e confío no resto da súa candidatura para defender os intereses de Galiza e da nosa comarca no Parlamento do Estado español. Porque o BNG sempre o demostra. Tamén o demostra en Europa con Ana Miranda, denunciando o perigo que supón para a nosa ría a minería de San Fins, ou defendendo as artes tradicionais do noso mar e da nosa pesca, defendendo o noso sector leiteiro, defendendo o sector da transformación agroalimentaria e mesmo defendendo as víctimas do hambre. Demostrámoslo tamén en concellos, en cantidade deles, onde somos oposición e cando gobernamos. E cando gobernamos, nos quedamos. Seguimos gobernando, non como outros cos votan. Seguimos gobernando porque levamos a cabo políticas innovadoras que son exemplo a nivel mundial, como en Pontevedra, como en Murás, como en Allariz. E demostrámoslo tamén no Parlamento Galego, cunha oposición firme e cohesionada. Unha oposición que é a única de sacarle as cores ao goberno do señor Feijóo. Tamén o demostramos en Madrid cando ali estivemos. E voltaremos, desta vai a ir. Tenemos a representación que precisamos para facer valer Galiza, para que non nos fagan tragar con todo o traballo e logo nos digan que son eles os que nos están convidar a cear. Agora díxovos coa candidata da nosa comarca, a responsable de Galiza Nova na nosa comarca, a compañeira de Muros, Maruxa Martínez Romaní. Moitas gracias de novo e moita forza. Vamos a estar. O actual deseño do Estado español renéganos a un papel totalmente secundario en materia económica. Isto repercute negativamente en todos os ámbitos da poboación, pero en especial nas condicións de vida da xente como a mí, da mocidade galega. Vivimos unha situación moi complexa entre unha perspectiva de desemprego ou a precariedade laboral e a, por tan desgraciadamente, o pan de cada día, a emigración. Pode parecer moi divertido iso de ver mundo, ir e vir dun lado para outro, din que é o que expira máis da metade deste planeta. Estaría genial iso de pasar unha semana en París, un mes en Berlín ou 3 días en Valencia, e sería sumadamente satisfactoria para a miña vida, para a miña vida persoal e turística, pero é que a realidade non é así. Esa mobilidade exterior que nos quixo vender no seu momento a señora do PP, Fátima Báñez, non é a verdade. Teño multitude, eu personalmente, de coñecidas, amigas e familiares que están espalladas polo planeta adiante, e ningún está por vontade propia. Estou completamente segura de que cada un dos que están aquí ten un caso, ou coñece un caso igual, unha filla, unha neta, unha irmá, ou el mesmo, é dicir, cando a xente maior tuvo que emigrar no pasado, por desgracia. E parece que volvemos ao mesmo. Unhas marchan porque aquí non poderían traballar no seu, ata que a investigación e desenvolvemento no I+D+I avance. Outras porque foi o único traballo que conseguiron no que medianamente poden ter unha economía máis ou menos estable. E outras marcharon porque non soportan a idea de como a súa aldea, a súa parroquia e o seu concello morrían lentamente. E todas estas coñecidas, amigas e familiares coinciden en 2 puntos. Non marcharían se non estivesen obrigadas a facelo, e porque non fago eu o mesmo, porque non sigo os pasos de todas aquelas, e busco o que sería unha relativa independencia. E eu non marcho, primeiro, porque ainda non acabei a carreira, dentro teño que acabalo, que senón non vou a ningún lado, porque parece que hoxe en día se non tes carreira non vas a ningún lado, e
conformista. Non acepto esa opción da que ven sendo a emigración. Non acepto nin a precariedade, nin o desemprego. Quero vivir aquí, quero traballar aquí, quero facer que os meus estén mellor co meu traballo. E iso levou a meterme en política, porque non acepto que me impoñen, non acepto que me impoñen nin de Madrid, nin de Bruselas, nin do Parlamento Galego, non acepto. E meterme en política implicou, obviamente, buscar a mellor alternativa que defendese os meus ideais. E quen vai ser ese que senón que o Bloque Nacionalista Galego. Somos todos e cada un de nós os que formamos este partido unha multitude de inconformistas e aspiramos a que a Galiza poida xestionar a totalidade das súas políticas públicas para a cidade, porque nós somos os que sabemos o que precisamos e non calquera que este sentado en Madrid. Precisamos e demandamos políticas de fomento do emprego juvenil coa finalidade de crear emprego estable con condicións laborais dignas. É necesario a remuneración dos contratos formativos e de prácticas co salario mínimo interprofesional, porque estamos cansas de traballar gratis. Precisamos as competencias plenas en materia de ensino para poder contar cun ensino público de calidade que se adapte ás nosas características nacionais, en especial á nosa realidade sociolaboral. E, sobre todo, necesitamos desenvolver un plan de choque para o retorno de todas esas coñecidas das que vos falaba antes, esas amigas, eses familiares que están emigradas e que garanta esas condicións dignas de emprego cando veñen voltar a nosa terra. En ese contexto, só o BNG demostrou unha e outra vez que nunca fallamos na defensa de Galiza e da súa mocidade. Demostramos que temos liberdade plena e que non debemos sumisión ni independencia a ninguna casta política. E ese é o noso mellor aval. Somos quen sempre defende os intereses do pobo galego. Venden cortinas de fume, e realmente máis do mesmo. Esquerda, dereita, ultradereita, todas elas maman das obras do 78, todas queren manter o franquismo sen Franco. Porque Franco está morto, pero o seu legado segue máis vivo que nunca. Está presente en todos os telexornais dende hoxe ata que o modifiquen de vivenda. Vivimos nun estado que avanza, costa abaixo e sen freos na evolución democrática, o cal sentimos no noso día a día, un estado no que podes arremeter contra os dereitos da muller, contra os dereitos do colectivo LGBT, contra as persoas con diversidade funcional, pero iso sí, non te atrevas a poñer unas nas rúas, non te atrevas a falar da autodeterminación dos povos, ou, en definitiva, non te atrevas a falar da xente dos seus dereitos democráticos, porque aí sí eres un radical. Precisamos un partido de verdade que se bata con uñas e dentes para facer as reformas que tanto anhelamos. Unhas reformas que non permitan que haxa traballadoras precarizadas, falsas autónomas, que o despido non sexa tan barato como é actualmente, que non haxa tanto traballo temporal, que haxa traballo de calidade duradeiro para que a xente poida ter unha estabilidade económica que permita eso que tanto necesitamos, que é o asentamento poboacional. O voto BNG serve para tres cousas. A primeira, o freo á dereita. A extrema dereita e a dereita extrema. Xa sabemos que iso das enquistas, porque nos di que vai ir Néstor para Madrid, hai non coller con pinzas, pero o que sí que está claro é que o BNG é o freo a esas forzas rancias, machistas e, sobre todo, antigalegas. É un freo porque non queremos que ningún só escano que saia da Galiza este ocupado por algún desos elementos. A segunda cousa é o apoio á verdadeira esquerda. Se hai algo que está ben claro é que o BNG leva como estandarte os dereitos sociais, as liberdades públicas e a democracia, e que vai loitar sempre para que iso este presente. E a terceira é o máis importante, polo menos o meu pensar, é que é o voto por Galiza. Levamos a Galiza no corazón e na cabeza. Queremos que este país teña un futuro mellor e queremos acabar con ese trato discriminatorio que nos impide sair adiante e ter un futuro máis esperanzador do que nos acaba de falar Rich, por exemplo. O voto BNG serve para frear a dereita, apoiar a esquerda e votar por Galiza. Hai partidos que nos ofrecen
unha ou incluso dúas destas cousas, pero non hai ningún outro que ofreza as tres, só o Bloque Nacionalista Galego. Quedan días para depositar o noso voto. Queda por diante unha intensa campaña na que reclamar a importancia da presenza do noso país en Madrid. Porque estas eleccións xa non son unha máis de tantas, senón que son as que teñen que ter a Galiza de volta ao Parlamento español. A reclamación de que existimos e de que necesitamos unha voz propia que defenda os nosos intereses legítimos como povo. Galiza ten que ter voz propia no Congreso. É o momento de apostar polo BNG para garantir que a sociedade galega vai ter quen a defenda en Madrid. O voto, o BNG, garante o desenvolvemento de políticas verdadeiramente de esquerdas. O voto, o BNG, sumará para frear a evolución democrática deste Estado, para impedir gobernos da dereita autoritaria e españolista e para garantir os dereitos democráticos fundamentais. O cambio real, o voto máis útil para os galegas e os galegos é o que fai que a discriminación na sociedade galega remate. Por iso é tan importante que este 10 de novembro acudamos ás urnas. Por iso é tan importante que comenzamos aos nosos amigos, as nosas amistades, os nosos irmáns, familiares, de que vayan votar e de que voten con cabeza. E sen máis, non quero rematar sen agradecerlle moitísimo a nosa comarca por apoiar e confiar en min para ir nas listas a este congreso. E dá igual o número no que vaya, se vaya de sexta ou vai de suplente, dá igual. O importante é que tanto a nosa comarca como o noso povo este representado. E dá igual que sexa 2, 3, 1, que este Néstor baténdose con todo a ranciada que hai nese Parlamento, dá igual quen sexa. O importante é que estemos. E teño moi claro que imos estar con o vosso voto, con cada un do voso voto. Moitas grazas e supoño que Cristina vais presentar, non? Grazas. Ben, pois, o noso candidato ao Congreso, Néstor Rego, leva máis de media vida militando no nacionalismo galego, loitando e defendendo os intereses de traballadores e traballadoras, do ensino público e de calidade, da nosa lingua e dos nosos sectores básicos e produtivos. Actualmente exerce de profesor de lingua e literatura galega, e para nós é unha honra telo hoxe connosco. Moitas grazas, Néstor, por estar hoxe aquí. Son eu que estou honrado de estar hoxe aquí en tan boa compañía das persoas, de todas as persoas que me precederon e de todas e de todos vós. Estamos iniciando a campaña, nesta pre-campaña, nesta campaña non oficial, que sabedes que para algúns é fundamental, non? Porque, ademais, nesta ocasión a campaña reduciron a 8 días, pero as forzas de ámbito estatal levan meses en campaña desde todas as pantallas de televisión, todos os días, en prime time, e, por tanto, non teñen tanta necesidade de estar facendo actos ou que a campaña dure algo máis. Eu só quero dicir que nós non temos eses medios de comunicación, pero temos algo moito máis valioso, que son todas as persoas, todos e todas as militantes, todas as persoas que hai alrededor do BNG, que fan de altavoces as nosas propostas, que espallan as nosas razóns, sodes en definitiva todas e todos vos. Bastante máis importante que todas as persoas. En este tempo que levamos todos
de simpatía e de apoio ao Bloque Nacionalista Galego. Unha corrente de simpatía e de apoio que se nutre de todas as persoas que neste tempo chegaron á mesma conclusión a que xa tiñamos chegado nós, e é que non podemos seguir confiando o noso destino ás forzas políticas españolas. Non podemos confiar nun Partido Popular que aquí, como en Madrid, sempre coloca de lado os nosos intereses para defender os intereses dos poderosos. Un Partido Popular que ten promovido as políticas máis antisociais e reaccionarias dos últimos tempos, desde a LOMCE, a reforma laboral, a reforma das pensións ou a lei da mordaza. Medidas que fixeron que retrocedésemos en dereitos e liberdades públicas, que empeorásemos a nosa calidade de vida e o benestar da nosa poboación. E non podemos confiar tampouco nun Partido Socialista ou nun Podemos que nun ano desde a moción de censura parece que non encontraron o momento de derrogar todas estas medidas regresivas e antisociais, todas estas medidas injustas e que sistemáticamente se desentenden das solucións aos graves problemas que está a vivir o noso país. Non podemos, non debemos confiar en ningún dos partidos estatais que coas súas políticas, por acción ou por inacción, casi diríamos que por inanición, colocan o noso país nunha situación de verdadeira emerxencia social e nacional. Temos máis que comprobado nos últimos anos e nos últimos meses que as forzas estatais pasan absolutamente de Galiza. Pois é hora de que Galiza pase definitivamente das forzas estatais e de que confiemos nas propias forzas que confiemos en Galiza. Por iso estamos convencidos de que imos estar no Congreso, estamos convencidos de que imos ter representación, porque son cada vez máis as persoas que chegaron a esa mesma conclusión de que son unha forza netamente galega, nacionalista, sen ningún tipo de dependencia exterior, garante, voz propia, que defende os intereses do pobo traballador galego. Estas eleccións decorren nun contexto de grave crise social, económica, política e democrática. E vainos a vida en que a Galiza reaccione frente a esta situación e se ergue en defensa dos seus dereitos. Debe facelo en todas as frentes, debe facelo na rúa cando é necesario, como esta mañá, defendendo un monte galego vivo e con futuro, pero debe facelo tamén nas urnas o próximo mes de novembro. Ten que erguerse frente aos que nos expolian, frente aos que destruen as nosas oportunidades de futuro, frente aos que nos negan como pobo. E para iso ten que falar alto e claro con voz propia, para denunciar o auténtico desmantelamento industrial que estamos a padecer, con millares de postos de traballo en risco de se perder, e para exigir solucións que non só permitan manter o que temos, senón tamén reactivar a capacidade económica e industrial do noso país. Queremos solucións e alternativas para Endesa, esa empresa que expoliou durante decenios os nosos recursos, que tivo lucros multimillonarios, que fixo caixa á conta do noso país, e agora, cando non lle interesa, porque non nos enganemos, non é por razóns ambientais, é por razóns estritamente económicas, pretende pechar e deixar tirada a toda unha vila e a toda unha comarca, e non llo imos permitir. Queremos solucións para Endesa, para Alcoa, para Ferroatlántica, para os estaleiros da ría de Vigo e de Ferrol. Non estamos dispostos a consentir que o Estado español acabe con todo o noso potencial industrial e converta o noso país nun auténtico deserto económico, sen futuro e sen máis expectativas que emigrar. Precisamos unha voz libre e soberana no Congreso para defender a capacidade de producir e de vivir do noso traballo na nosa terra, para defender a nosa pesca e a nosa agricultura gravemente diminuídas por decisións de Madrid e de Bruselas,
para exixir, por exemplo, o saneamento das nosas rías e recuperar toda a súa riqueza e inmensa capacidade productiva. Estamos nunha vila que mira a unha ría que ten efectivamente unha grande capacidade productiva, é unha grande riqueza e podía serlo moito máis se estivese nas debidas condicións. Por iso, o Bloque Nacionalista Galego se compromete a defender os investimentos necesarios para a rexeneración das nosas rías. Se compromete a defender que temos que ter aínda máis capacidade de producir, de desenvolver este sector que é fundamental, e iso só pode ser tamén sobre a base de valorizar o traballo dos nosos mariñeiros, das nosas mariscadoras e dos nosos mariscadores, que teñan que ter o tratamento adecuado do punto de vista fiscal e tamén do punto de vista laboral e das súas pensións, cousa que non acontece neste momento frente á indiferencia de quen 600 kilómetros terra dentro non sabe nada máis de marisco que cando ven de visita aquí e encontra que temos unha gastronomía estupenda e un marisco baratísimo, pero que non teñen nin idea de todo o esforzo, de todo o sacrificio que hai detrás até que ese marisco chega aos seus pratos. Isto, amigas e amigos, tamén ten que mudar. Precisamos unha voz propia en Madrid para colocar sobre a mesa solucións á grave crise demográfica e migratoria que desangra o noso país, da que xa nos falaba Maruxa, con case 300.000 persoas que tiveron que marchar só nos últimos 10 anos. Destas, 80.000 mozas e mozos ben formados que non encontraron oportunidades laborais e desa formación da que se está beneficiando outros países europeos. Solucións tamén ao desemprego e á precariedade laboral que padecen hoxe millares de galegas e galegos. Precisamos unha voz nosa en Madrid para defender os investimentos necesarios para podermos avanzar en calidade de vida, en benestar. Orzamentos que non nos esquezamos nunca saen dos nosos petos, saen dos nosos impostos e que a pesar diso non son escatimados unha e outra vez coa connivencia de todas as forzas políticas españolas. Porque lembramos aínda, xo escoitamos aquí, como no mes de febreiro foron presentados uns orzamentos de apenas 745 millóns de euros, uns orzamentos claramente discriminatorios para o noso país, porque ao mesmo tempo que se presentaban os orzamentos máis baixos de 17 anos, o monto global, a cuantía global dos orzamentos xerais do Estado subía, e subían tamén de maneira significativa os investimentos, en algún caso por riba do 35%, os investimentos noutras comunidades autónomas. Uns orzamentos, ademais, que empeoraban os xa ridículos que consignaba o Partido Popular en anos anteriores. E todos eles moi longe, como xa nos lembrou Richie, dos máis de 2.100 millóns de euros que conseguiu o BNG no ano 2009 e no ano 2010, cando con 2 diputados os seus votos eran decisivos para que houvese unha maioría absoluta, e utilizou esa capacidade decisiva para favorecer os intereses do noso país e para conseguir uns orzamentos históricos que, infelizmente, con posterioridade, as forzas políticas españolas deixaron novamente perder. Ven aquí a diferenza entre como actuamos nós, sempre pensando nos intereses de Galiza, e como actúan as forzas españolas, sempre facendo o que lles mandan en Madrid. Nos comprometémonos a que, se os votos do BNG son decisivos no Congreso na próxima legislatura, como de certo sabemos que acontecerá en escenarios en maiorías absolutas, utilizaremos esa capacidade para voltar a situar os orzamentos de investimento no noso país por riba de 2.000 millóns de euros, porque de xustiza, mesmo para compensar o déficit histórico que vai acumulado ao longo de moitos anos. E como sabemos, esta situación
de crise que estamos a vivir, de auténtica emerxencia social e nacional, deita as súas raíces na dependencia política do noso país, tamén precisamos unha voz forte e libre que reclame plena capacidade para decidir sobre o noso, que reclame soberanía. Como nación que somos, a Galiza debe ver recoñecido o dereito de autodeterminación e de ter tamén a oportunidade, a posibilidade de o exercer. E non é un matiz pequeno, porque sabedes que permanentemente se está dicindo, e non lo lembraban estes días, que no Estado español pode ser defendido calquera proxecto político. Iso sí, parece que pode ser defendido teóricamente, pero cando ese proxecto político non lle gusta aos poderosos e o queres efectivizar, é dicir, cando unha forza política quer cumprir aquilo co que se compromete e aquilo co que foi votado, se non lles gusta, entón non xa non se pode efectivizar, senón que acaba sendo un delito. Soberanía non xa por unha cuestión política ou ideolóxica que sería máis que justificable. Querémola porque é unha necesidade perentoria para sairmos desta situación. Cando outros deciden por nós, aló, na distancia, a 600 km de Madrid ou a 1800 en Bruxelas, valle mal a este país, porque casi sempre, cando deciden por nós, infelizmente, deciden contra nós. E iso non o podemos permitir. Precisamos tomar conta dos nosos asuntos e poder decidir sobre todo aquilo que nos interesa. Por iso o BNG no Congreso vai defender no inmediato o recoñecimento de Galiza como nación e un novo marco político que supoña garantías de autogoberno real, que supoña capacidade para poder decidir sobre cousas que son fundamentais. Por exemplo, imos defender un novo modelo de financiamento que implica a capacidade de recabar os nosos impostos e tamén de decidir a que queremos destinalos. Por exemplo, para mellorar os servizos públicos que tan esenciais son para determinar o nivel de vida e o benestar. Pensemos, por exemplo, no ensino ou pensemos nesa sanidade tan precisada de investimentos para que podamos ter unha sanidade á altura das necesidades presentes. Asunción de competencias tamén en infraestructuras, en tráfico, transporte, seguranza viaria, seguranza pública, para mellorar as nosas comunicacións con criterios de sustentabilidade ou, por exemplo, para acabarmos coa estafa permanente que supoñen as peaxes da menor. Nestes días, amigas e amigos, puidemos asistir a unha decisión política que claramente, a unha decisión teóricamente judicial, que claramente temos que calificar de injusta e que ademais sabemos que é unha decisión de carácter político, como a condena aos líderes independentistas cataláns. É unha decisión política que retrata ademais perfectamente o Estado español e moi pouco democrático, sempre disposto ao que sexa con tal de torcer a vontade popular, con tal de manter esa estructura unitaria que nos nega como nación, con tal de evitar o exercicio de dereitos básicos, colectivos, como é o dereito de autodeterminación. E non nos enganemos, isto non é unha cuestión que vai só con Cataluña, vai con todos nós, porque afecta a dereitos que son fundamentais. Dixo Martin Luther King, unha persoa, por certo, que desobedeceu as leis porque as consideraba injustas, dixo Martin Luther King que a injustiza en calquera parte é unha ameaza para a justiza en todas partes. Eu estou convencido de que sí, pero máis aínda cando, como neste caso, facemos parte do mesmo Estado e, por tanto, tamén compartillamos o mesmo ordenamento xurídico. E desde esa perspectiva, a sentenza supón unha volta de rosca máis a permanente conculcación de dereitos e liberdades públicas que vimos sufrindo nos últimos tempos
e de que unha mostra moi evidente foi a aprobación no seu día da Lei Mordaza. É un verdadeiro despropósito, e temos que valorarlo así, que dous líderes sociais sexan condenados a 9 anos de prisión simplemente por convocaren movilizacións pacíficas, masivas e democráticas. Reparade que foron condenados a máis anos de prisión que 26 dos 33 imputados por o golpe de Estado do 23F que entraron no Congreso metralleta en man e disparando, sacaron os tanques á rúa para acabar coas liberdades de todas e de todos nós. E foron estes dous homes condenados a máis cárcere que os golpistas do 23F. Podemos, por tanto, chegar á conclusión de que a partir de agora, con este precedente, calquera manifestación, calquera movilización popular que non guste ao poder pode ser calificada, como fixeron este xuice, de alzamento tumultuario e perseguida como delito de sedición. E reparade na gravedade do asunto, porque dereitos como de expresión, como a liberdade de expresión, dereitos como de manifestación ou participación política, son os dereitos que nos permiten loitar tamén por outros dereitos que inciden de maneira moi directa na mellora da calidade de vida e do benestar de todas e de todos nós. Non sei se escoitastes o día da sentenza o discurso de Pedro Sánchez máis unha vez con ese mantra que xa utilizaron no seu día o Borbón cando lle detiveron o xenro por corrupción de que a xustiza é igual para todos. Pois claro, nestas últimas semanas tivemos aquí algún exemplo que efectivamente ven confirmar que teñen razón tanto Borbón como Pedro Sánchez. Hai un tempo un señor que foi parado conducindo polo visto ebrio e encañonou dos gardacivís, atropelounos co seu coche, deuse á fuga e foi detido despois dunha persecución quilómetro despois. Hai 15 días soubemos que este señor fora solto de todos os cargos. Iso sí, chamábase Francis Franco. Aí é onde está. E un día ou dous de diferenza coñecemos que os rapaces de Alsasua por unha pelexa de bar foron condenados a 9 anos de prisión. Esa é a xustiza igual para todos. Dentro de uns días, o 5 de novembro, 9 militantes do BNG van ser xulgados na Coruña precisamente por unha denuncia da familia Franco por reivindicar a devolución do patrimonio roubado polo ditador e do que esa familia ven facendo uso ilegítimamente durante tantos anos. Van ser xulgados por reclamar en concreto a devolución da Casa de Cornide, pois que saiban que nós non nos imos botar nunca atrás, que imos seguir batallando por aquilo que consideramos xusto como é a recuperación para o pobo galego de todo ese patrimonio roubado. E ainda, se me permitides un último apuntamento sobre isto que para nós é fundamental, como é a defensa da democracia. Frente a esta sentenza, todas as forzas políticas españolas deron por bon o fallo judicial, con matices bastante pequenos, non? Desde o Partido Popular, que lle parecía pouco, e entón saiu rapidamente a dicir algo que desde o punto de vista xurídico parece unha barbaridade, que hai que incorporar un delito de rebelión, aínda que non exista violencia, a aqueles outros que chegaron aquí dicindo que ían a saltar os ceros e que viñan a mudalo todo, e que agora o que pregoan é que hai que respetar a lei e acatar a sentenza. Pois ben, nós sabemos, como comentaba antes, que se a humanidade avanzou, que se todas e todos nós avanzamos en dereitos e en benestar, foi en moitas ocasións precisamente por non respetar leis inxustas e por desacatar sentenzas inxustas. Foi así como avanzou a humanidade, foi así como avanzaron as mulleres, como avanzaron os negros, os gays ou os povos colonizados e oprimidos, desobedecendo aquelas leis que eran inxustas. Grazas a iso temos a
a xornada laboral de 8 horas, as mulleres poden votar ou teñen reconhecida a igualdade, polo menos do punto de vista xurídico. Por tanto, nos témolo claro, cando hai que escoller entre a xustiza e a lei, ou que hai que escoller entre o pobo e os poderosos, ou entre Galiza e España, como digo, non temos ninguna dúbida. Sempre estivemos, estamos e estaremos do lado da xustiza, do lado do pobo e do lado de Galiza. Son moitos os desafíos que temos por diante, son moitos os problemas que temos formulados e son importantes as solucións. Temos que ter a oportunidade de colocalas no debate político no Estado español nun contexto fundamental. Galiza ten que estar. Galiza non pode desaproveitar esta oportunidade. E eu teño certeza de que o imos conseguir. Non xa porque, como dicía ao comezo, estamos percibindo que cada vez máis xente apoia o BNG, senón porque nós temos confianza no noso povo. Senón porque eu, ademais, teño absoluta confianza na militancia do BNG, nunha militancia que está dando todo porque este objetivo se faga realidade. Por iso eu vos quero pedir non xa o voso voto, que ademais parece que aínda non podemos, senón algo máis importante, e é que daqui a lo nos acompañedes no traballo que hai que facer. Que daqui a lo, nestas 3 semanas que quedan, sexades estes activos altofalantes das razóns de Galiza, das razóns do Bloque Nacionalista Galego. Que faledes con todo o mundo que teñades ao redor, con amigos, con familiares, compañeiros e compañeiras de traballo. Que lles digades que esta vez hai que confiar no Bloque Nacionalista Galego, porque é a mellor maneira de que Galiza teña outro futuro, un futuro que merecemos todas e todos nós. Así que adiante, moito ánimo e moitas grazas.